En defensa da reflexión ética e filosófica nas aulas. Ponse en marcha unha nova reforma da educación e é importante ter en conta e prestar atención a algúns aspectos que son relevantes e pertinentes. Un deles, non menor, é o papel que as humanidades e a filosofía deben ocupar no currículo oficial. O profesorado de filosofía, a través dun comunicado emitido pola Rede Española de Filosofía, lembra con razón que é necesario que a filosofía recupere o seu papel de materia obrigatoria nos cursos de cuarto da ESO en primeiro e segundo de bacharelato. É unha reivindicación que se ven facendo desde que a última LOMCE converteu a historia da filosofía en optativa e a ética de cuarto da ESO quedase reducida a ser alternativa ao ensino da religión. Aínda que nos 4 cursos. Compartimos esta reivindicación, pero queremos engadir algo máis. A LOMCE, aínda vixente, inclúe en toda a educación primaria unha materia de valores sociais e culturais e unha materia de valores éticos nos 4 cursos de secundaria obrigatoria. Ten a limitación importante de ser alternativa ao ensino da religión, o que diminúe o número de persoas que a cursan. É con todo unha importante innovación que debe ser mantida e mellorada. Estas materias centradas na educación crítica e reflexiva ao redor dos valores recollen algo que vense reclamando desde instancias moi variadas. Así o fan a UNESCO, a Unión Europea, a OCDE, o Consello de Europa, ademais de numerosas personalidades da filosofía, da pedagogía e da cultura en xeral. A humanidade afronta nestes momentos serios riscos e problemas en ámbitos moi diversos. A actual pandemia do coronavirus é o exemplo máis palpable dunha longa lista que comprende desde o aquecemento global ata o desenvolvemento tecnolóxico. Como sociedade só poderemos afrontalos con posibilidades de éxito se as persoas melloran as súas competencias cognitivas e afectivas e con iso os seus hábitos éticos. Do mesmo xeito, as sucesivas leis orgánicas de educación en España, incluída a de 2013, así como os seus desenvolvementos normativos, insistiron na necesidade de ofrecer ao alumnado unha sólida formación nos valores e as normas de convivencia, o exercicio activo da cidadanía e o respecto dos dereitos humanos, así como o pluralismo propio dunha sociedade democrática. O mesmo proxecto de Lei Orgánica de Educación recentemente presentado sinala esta necesidade. En educación primaria propón que a educación en valores se traballe en todas as áreas e no terceiro ciclo propón unha área de educación en valores cívicos e éticos. Nun curso de secundaria obrigatoria, e o alumnado cursará a educación en valores cívicos e éticos que prestará especial atención á reflexión ética. É un recoñecemento expreso da importancia dese obxectivo educativo, pero é unha concreción absolutamente insuficiente. A reflexión ética debe estar presente en todos os cursos de educación formal obrigatoria como unha área específica, con horas asignadas e profesorado preparado para abordar a tarefa, pois só así poderá a escola chegar en formación suficiente nesas competencias decisivas. Efectivamente, a reflexión ética debe estar presente en todas as áreas, mesmo na toda a vida escolar, pero necesita unha área específica que se faga cargo dela e non basta convertela en materia transversal. O amplo desenvolvemento e difusión da proposta de facer filosofía con nenos, nenas e adolescentes amosou a posibilidade real de facer e potenciar a reflexión ética nas aulas e conta xa con centos de investigacións que amosan que efectivamente logra alcanzar eses obxectivos. Nenos e nenas, desde os 3 aos 5 anos, a través do diálogo filosófico nas aulas, medran como suxeitos éticos reflexivos. Desde esta proposta de facer filosofía con e para nenas e nenos e desde outras similares, creáronse materiais educativos valiosos e contrastados. Consolidouse un modelo de formación do profesorado que permite ter persoas capacitadas para facelos e comprobouse en investigacións educativas que é posible facelo e que o impacto é positivo. A filosofía, centrada na reflexión ética e outros problemas filosóficos relacionados coa ética, debe, por tanto, estar presente en todos os cursos de educación formal obrigatoria, como xa dixemos, e tamén debe estar presente nos niveis de educación formal non obrigatoria, no bacharelato e a formación profesional, pois o proceso de maduración persoal segue aberto durante toda a adolescencia e inicio da mocidade. Solicitamos, por tanto, que, primeiro, a materia de valores
centrada na reflexión ética estea presente en todos os cursos de educación obrigatoria e sexa introducida no segundo ciclo de educación infantil e no ciclo básico de formación profesional. Segundo, no nivel de primaria se oferte ao profesorado en activo a adecuada formación en educación ética, ocupando un lugar prioritario nos plans de formación permanente do profesorado. Terceiro, no nivel de secundaria, sexa o actual profesorado de filosofía o que se faga cargo deste área como educación en valores ou ética nos 4 anos de secundaria obrigatoria e como filosofía e historia da filosofía nos 2 seguintes. E cuarto, en educación superior se imparta formación en educación ética no grao mestre e mestra de educación infantil e primaria.